A Escola Infantil Violonchelo Blue, aprenderaeducar.org Galicia, Asador Restaurante Vaca Bella e a Casa das Linguas patrocinan este programa. Benvidos á Escola de Pais. Hoxe imos ter un formato un pouquiño diferente ao habitual, porque na primeira parte do programa imos manter unha conversa con alguén que ten moito que ver cos temas que tratamos neste programa semana tras semana. Xa na segunda parte sí que se unirán pois Concha Laviz e Eva Garea para seguir a conversar con esta persoa que non é outro que o conselleiro de Educación, de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. Román Rodríguez, benvido. Hola, gracias. Hai aproximadamente un ano que estivo vostede por aquí. Sí, fai máis ou menos. Mais ou menos. Sí. Fagamos memoria. Como lle foi este ano? Bueno... Isto como dous amigos que non se ven nun ano e se din, oye, que foi de ti neste ano? Bueno, pois a verdade que foi un ano moi intenso de traballo, onde tivemos momentos de unha enorme satisfacción por ver resultados que se van acadando nos diferentes campos, tanto na universidade como na propia educación non universitaria, como no ámbito cultural, pero tamén momentos pois complexos, onde houve que adoptar decisións, e houve que facer xestións complexas, pero bueno, foi un ano onde, se voltas a vista atrás, o principal resultado personal é que pasou rapidísimo, pero que creo que dun xeito, creo que moderado, pois tivemos un avance notable en moitas variables educativas, e tivemos tamén un avance notable en cuestións vencelladas co mundo da xestión cultural, co cual creo que foi un ano positivo para Galicia, para os galegos, para a educación e para a cultura, é un ano pois que pasou rapidísimamente. Supoño que o tempo pasa moito máis rápido sendo conselleiro, non? Se mide de outro xeito os días e as horas. Sí, a verdade é que o tempo é sempre un ben escaso en calquer profesión, en calquer persoa, pero no noso ámbito moito máis, non? Sobre todo con picos concretos, non? Por exemplo, todo o tempo, todo momento de finais de curso e todo o momento de inicio de curso, desde o punto de vista educativo, son momentos frenéticos de actividade, de xestión política e administrativa moi forte, e tamén no edo cultural, pois tamén se exixe moita presenza en todos os acontecementos e ámbitos culturais, e certamente pois o tempo é un ben moi escaso en xeral na vida de calquera persona, pero na vida dos políticos pois é escasísimo. Supoño que o tempo neste mes que queda aproximadamente por diante nestes días, digo, para a xente que se está a preparar, que se está a presentar ás oposicións, a esas máis de 1000 prazas, tamén será frenético porque a súa vida depende das que moitos cualifican como das mellores oposicións dos últimos tempos, non? Bueno, eu fun tamén opositor, e sei que o momento das oposicións é un momento de moita tensión, non? E é un momento no cual... Oposicións á educación. A educación, eu son profesor. E son momentos de tensión, non? E porque te xogas, pois, o teu futuro, non? Pero, bueno, hoxe rematamos o curso, hoxe se remata o curso nun universitario, mañá se comenzan as oposicións, é unha oferta de máis de 1100 plazas, 1112 en concreto, e aquí o que estamos é que, vendo como afortunadamente, despois de moitos anos onde houve momentos difíciles do punto de vista económico, a xestión acertada pois tanto do Goberno de Madrid como do Goberno da Xunta nos permite pois ter unha situación económica moito mellor. E como resultado desa melloría da situación económica xeral, pois tamén se comeza a dar salida a situacións que en momentos difíciles pois houve que retrotraer, non? A convocatoria de oposicións ten que ver claramente ca posibilidade de suprimir o que é a taxa de reposición. No ano 10 se puxo unha taxa de reposición ao 10%, é dicir, que era necesario que houvese 10 xubilacións no sector público para a convocatoria dunha praza, e afortunadamente xa o ano pasado o Goberno do Estado permiteu ter unha taxa de reposición ao 50%, e este ano, no último ano, tamén a petición de Galicia,
temos afortunadamente unha taxa de reposición de personal funcionario do 100%. Bueno, o certo é que nestes días estás a desenvolver esas oposicións que aproximadamente durarán un mes, máis de 1000 plazas, en xogo, supoño que o futuro de moita xente e as ilusións. O certo é que ao final a macroeconomía ou as macrodecisións, as decisións que pode ter unha consellería, tamén teñen moito de reflexo do que é a micro, non? No Bran, en moitas casas aproveitase para pintar, para arranxar. Vostedes van destinar este ano 40 millóns para poñer o día, creo que eran case a metade ou a metade de todas as necesidades que hai en Galicia, non? Nos centros. Sí, tamén un pouco é o refrexo, en certa medida, da mellora económica dos últimos anos, é dicir, a economía a nivel xeral, aínda que as familias, a mellor en algúns casos, aínda non están de todo enganchadas pois a melloría, si se percibe, si somos conscientes de que ten habido e que estamos nun proceso de mellora económica xeral da sociedade e da economía española e galega. Iso posibilita que haya máis recursos. E iso posibilita que algunhas intervencións, sobre todo en temas de obras, de mantemento e de reparacións, que non se puderon facer durante algún tempo por dificultades económicas, porque había que priorizar os investimentos, había que priorizar os recursos públicos, agora sí se poden facer. E se pode facer pois, un investimento moi notable en melloras, ampliacións, novos centros educativos. Estamos a falar que tiñamos xa un plan previsto de dotacións e equipamentos educativos de 20 millóns de euros no horizonte 16-20, onde hai pois, novos centros educativos, ampliacións, melloras nos talleres de FP, é dicir, unha serie de melloras e de ampliacións e de novas construccións no ámbito 16-20. Pero tamén, e como consecuencia da boa xestión que tivo Galicia a nivel orzamentario, lembrar que foi a única comunidade autónoma que cumpreu o déficit no ano pasado, xunto con Canarias, temos un remanente económico que podemos incorporar a facer pois, novos investimentos. E se van a dedicar 20 millóns de euros, algo máis de 20 millóns de euros, a facer intervencións en prácticamente pois, a metade dos centros educativos de Galicia, intervencións que son necesarias, que durante algún tempo estiveron pois, agardando tempos millores que afortunadamente chegaron e si vamos a ter pois, durante todo o verán e parte de setembro pois, unha actividade intensa tamén en todo tipo de reparacións. Reparacións, algunhas moi pequeniñas, de moi pequeniño orzamento, pero tamén algunhas pois, significativas, vencelladas pois, ampliacións de auga, dotacións para talleres de formación profesional, novos aularios, en definitiva, acondicionar para o bo uso dos nosos nenos e nenas, pois prácticamente a metade dos centros educativos de Galicia, que son moitos centros educativos. Eu creo que é importante que sepamos, que os galegos sepamos que a red educativa pública está formada por 1.200 centros, é dicir, 1.200 edificios, aproximadamente 800 de infantil e primaria e 400 de secundaria e formación profesional. É unha red de equipamentos altísima, fortísima, e que obviamente consume calquer cantidad de recursos que se adiquen, pero despois deste investimento, desta inxección de 20 millóns de euros, xunto cos 20 que xa tiñamos, é dicir, de 40, pois creo que vamos ter pois, un salto cualitativo e cuantitativo tamén importante. Falábamos do tempo, eu voulle falar do sono. Quitoulle horas de sono a reválida? A variación. Claro, é que si xa empezamos aí como chamamos? A min a verdade é que se chama variación. A variación. E por que chaman reválida? Eu creo que iso foi unha estrategia política para xenerar pois un rexeitamento sociolóxico sobre a reválida, asociando ao pasado. Pero todo o mundo sabe que en primaria non foron reválidas, foron avaliacións de diagnóstico prácticamente e exactamente igual as que se facían coa DOE, coa legislación socialista. Cal é a diferencia? Na de terceiro. Pero certo que houve un boicot, non? O enmarco pois, nun boicot político, nun acoso político, por parte, fundamentalmente, das forzas políticas de esquerda, nomeadamente do PSOE e do resto de partidos, a 11. Pero agora e todo o que ven da 11 pois, se deriva dai. E agora que xa pasou, en canto podemos situar o boicot?
Bueno, son os datos que xa deixamos no seu momento. Aproximadamente o ano pasado estábamos falando dun 85% de participación, este ano baixou a un 60% de participación. O sea, hai un 40% de boicot. Pero tamén hai que ter en conta que estamos nun período electoral e quizás aí houve pois, unha maior forza política. Non? En todo caso, creo que ao final eu estou, entre comillas, triste, non? Porque... O sea, que ao final sí que lle quitou algunha hora de sono. Sí, me quitou sobre todo porque percibín unha certa irresponsabilidade por parte de algunhas formacións políticas e tamén algunhas organizacións sindicales que lanzaron uns mensaxes absolutamente falsos, non? E esas mensaxes absolutamente falsas foron compradas, por decirlo de algún xeito, por unha parte da cidadanía, non? Eu lembro, e non é absolutamente verídico, pois no Parlamento, decir que os nenos choraban, que se estresaban, que lle estábamos afectando digamos, a súa vida cotidiana, non? E ao día seguinte, de facer a proba da variación de terceiro, os nenos decían que había sido chupado, non? É dicir, que non se xenerou ningún... Eu creo que o trauma foi absolutamente inexistente, non houve ningún tipo de problema, e o único problema que xurde de todo isto é que a administración, é dicir, a administración educativa, non vai ter todos os datos que quixera ter para poder poñer en marcha medidas que fosen ou que vayan orientadas a correxir as debilidades do sistema educativo. Se fai para iso, é unha variación de diagnose, saber como está, saber o que sabemos, saber que coñecementos temos e que sabemos facer con esos coñecementos. E o ano pasado se demostrou claramente. O ano pasado, ca variación de terceiro, puxemos en marcha programas específicos de reforzo escolar nos centros educativos que detectábamos maiores debilidades en todo o proceso educativo. Co cual creo que ese boicot que houbo, a quen perxudicou fundamentalmente é aos nenos e as nenas, é fundamentalmente aos nenos e nenas, aos alumnos con maiores dificultades educativas, por o cual eu creo que foi absolutamente egoísta, irreflexivo, pero moi egoísta desde o punto de vista político. Ainda que aquí falamos de educación, basicamente non podo deixar a oportunidade de falarte con vostede de cultura. Dúas cousas. A primeira, unha das maiores críticas que se fixo á cidade da cultura foi que non tiña contido. Nos últimos tempos, pois, vemos que, por exemplo, Basilio Losada cedeu a súa biblioteca, ou o Fondo Histórico dos Amigos do País tamén está no Gaiás. Cal é o futuro do Gaiás? Cal é o futuro xeral e concreto a un pequeno e medio prazo? Bueno, eu creo que o Gaiás é un proxecto a medio e a longo prazo. Creo que temos certa soberbia intelectual as persoas que pensamos que o Gaiás dun día para outro ten que funcionar e ten que funcionar a unha velocidade de crucero, non? O Gaiás como... Pero non é certo que tiña o mellor uns contidos un pouco menos da categoría que merecía o Gaiás no arranque, ou era o que necesitaba para chegar a un... Hai que contextualizar o arranque no ano 11. O ano 11 e o ano 12, e parte do 13 foron anos terribles desde o punto de vista económico, é dicir, cunhas administracións ao bode do rescate, co cual, obviamente, naqueles momentos, ano 11, ano 12, era moi difícil impulsar calquer tipo de proxecto cultural, non? Porque a situación orzamentaria do país non o posibilitaba. Non? Eu creo que o Gaiás temos que ver a medio prazo, é dicir, é un proxecto que día a día vai andando e día a día pois vai enchéndose de contido, vai reforzando a súa presenza e, sobre todo, vai imbricándose cada vez máis na vida cidadán. Tanto na vida cidadán de Compostela, está chamado a ser tamén pois, un gran pulmón verde de Compostela, co Bosque de Galicia, co Xardín Literario, cas zonas para xóvenes, para nenos, non? Cos parques infantís, como tamén para Galicia, é dicir, a Cidade da Cultura é a Cidade de Cultura de Galicia, e, sin dúbida, pois, día a día está gañando ese protagonismo e pouco a pouco se está enchendo de contidos, hai máis visitantes, máis actividades, e de todo tipo, non? Vencelladas á cultura, pero non só á cultura, vencelladas tamén ao emprendemento, vencelladas tamén incluso ao uso social, pois garas de todo tipo, a gara contra o cáncer, como fai moi pouco tempo, é dicir, estamos, creo que, cando digo estamos, a sociedade galega está enchendo de contidos pouco a pouco. Que en principio estaba pensado para albergar incluso un palacio da ópera. Sí, bueno, houve un cambio programático, sí, houve un cambio programático, pero tamén hai que verlo e eu creo que hai que rachar unha lanza en favor da Cidade da Cultura, non?
no sentido de que no seu momento eran os anos 90. Sí. É dicir, o que se fixo en Compostela, en Santiago, en Galicia, o fixeron outras comunidades autónomas, non? É dicir, macroproxectos que co tempo se foi vendo pois, que esas ideas había que reconduciras a cuestións pois, máis vencelladas pois, que a sociedade civil, que a cultura, que o emprendemento, é dicir, cambiar un pouco esa filosofía, e ao final eu creo que, modestamente, e paso a paso, estamos convertindo pois, a cidade da cultura nun referente, non só para Santiago, senón para o conxunto de Galicia, e cada vez son máis as actividades que hai aí. E non só eso, tamén é un centro de traballo. Aí están traballando en torno a 400 persoas. Hai 3 viveiros de empresas, é un centro de emprendemento. É dicir, constantemente estamos dotando dun contido e dunha forza hacia a cultura que é a que merece. Como calquer gran proxecto cultural, que sempre tarda pois, en implicarse e integrarse pois, no seu entorno. Dúas cousiñas para rematar esta conversa, unha de cultura e outra de educación, pero moi rápidas. Unha, deste ano foi a dimisión de Manuel Guede, do Centro Dramático Galego, pero tamén está a traerse a Fefanoia, que é unha das grandes promesas, e montar un tartufo no Centro Dramático Galego, non? Sí, pois eu creo que un Manuel Fefa Guede... chega como sin facer moito ruído. Manuel Guede é un profesional dun recoñecemento no sector indiscutible, non? E Fefanoia, como ti ben dís, pois é un novo valor, tamén moi vencellada co sector e moi respetada no sector, non? E o Centro Dramático está ao servicio do sector. E está para facer as cousas que o sector non pode facer. E por iso Tartufo. É dicir, Tartufo é unha obra dun gran formato. Vamos ter, pois, unha obra digamos, dun continente grande, no? E dun contenido grande, non? Que dificilmente poden facer pois, as compañías do sector. Por iso se aposta este ano por facer unha gran produción clásica. Os actores casi teñen que facer unha oposición tamén, non? Hai uns requisitos... Sí, hai uns requisitos importantes. Porque hai que ter en conta que estamos xugando con diñeiro público. E hai uns procedementos e hai un proceso de selección para facer un contrato público dos actores. Obviamente, o Centro Dramático non é unha empresa, non é unha produtora que poida, en certa medida, obrar con discrecionalidade. Aquí hai que ter uns filtros, uns controles administrativos para que as decisións pois, vayan orientadas e non haya discrecionalidade. E Tartufo está, non sei ahora mesmo se rematou ou non, pero estaba en pleno proceso de selección de actores, que é un número moi importante e que lle vai dar unha estabilidade laboral cun contrato administrativo público esos actores. Efectivamente, que tiña que demostrar a súa carreira. Sí, era casi como presentar unhas exposicións. Rápidamente, estas pequenas novas, xa volvendo a educación, que pasan ás veces desapercibidas, como foi o acordo que tivo vostede con Política Social para axudar a eses 2000 rapaces que viven baixo amparo, baixo a tutela da Xunta de Galicia, para que tamén teñan as mellores condicións a hora de desenvolver as súas capacidades, non? A educación se ten que servir para algo e para garantir a igualdade de oportunidades entre todos. Non hai nada máis igualitario nas sociedades liberades nas cuales vivimos que a educación. E temos que garantizar oportunidades para todos. Pero, sobre todo, temos que garantizar oportunidades para aqueles nenos e nenas que están nunha situación difícil, por múltiples variables, non? E que están baixo o amparo, baixo a tutela da Xunta de Galicia. Aí temos que ser aínda máis insistentes en garantir pois, que estes nenos e estas nenas non se queden atrás, porque moitos deles, estamos falando de 2000 en Galicia, teñen situacións familiares, sociales, o seu entorno pois, moi difíciles, están baixo a tutela da administración pública, e aí temos que ser especialmente cuidadosos, especialmente cuidar con especial mimo a estos nenos. E creo que tanto política social como educación, pois queremos que estos nenos non se queden atrás en ningún caso e apostar claramente por darlle as máis oportunidades, incluso máis oportunidades que o resto dos nenos, porque teñen e parten dunha situación personal e familiar, pois francamente moi difícil. Non se mova. Agora mesmo entran dúas mulleres, Concha Lavice e Eva Garea, e de seguro que lle teñen moitas máis cousas que preguntar ao conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria.
Continuamos con este Escola de Pais, que vai pechar a temporada, esta segunda temporada do programa. Temos a dúas mulleres connosco que van a coentrevistar ou a preguntarlle moitas cousas ao Conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. Elas son Concha Laviz, benvida Concha. Hola. E Eva Garea, benvida. Hola. Directora de aprendereducar.org e Violonchelo Blue e profesora de Filosofía. Presento rápido para que preguntedes todo o que queirades. Bueno, además es un placer poder tener al conselleiro más correcaminos de la Xunta de Galicia. Quiero decir, es la persona que lo ves todos los días, está en algún centro. Non lle fagas a pelota, no le hago cousas, la pelota, lo que pregúntalle pasa es que tengo cousas. que decirlo porque Cousas. es importante, Vale. es importante porque las respuestas que nos va a dar vienen dadas precisamente por el conocimiento directo sobre el tema. Pregunta. Entonces, Sigue. No, vamos a ver, él lo sabe que yo soy una defensora acérrima de lo que llamo formación profesional, ya sé que son ciclos formativos, pero a mí me gusta más seguir llamándole formación profesional. Entonces, yo lo que quiero decirte, consellero, es que se comenzó el curso pasado con la FP Dual, ¿vale? Que a mí me pareció interesantísima por la parte que recoge a esos muchachos que han fracasado escolarmente por distintos motivos, ¿no? Quiero saber cuál ha sido la implantación y si se han, digamos, adaptado nuevos cursos. Es decir, en su momento empezasteis con mecánica y posteriormente se ha avanzado algo más. ¿Qué se tiene pensado hacer en esa materia? ¿Se van a implantar nuevas formaciones? Bueno, antes de nada e para aclarar, nós temos 1.200 centros educativos espallados por toda a xeografía galega, co cual viaxamos para visitar os centros educativos, que son moitos e están distribuídos por todo o territorio, non? E é moi importante visitados, porque realmente onde parpas pois a importancia, as problemáticas e as debilidades e as cousas boas tamén que ten o sistema, non? Bueno, respecto ao que nos plantexas, eu estou especialmente orgulloso da FP básica. A FP básica, non a duar, eu creo que a FP básica, que é unha nova modalidade de formación profesional que desenvolva a DONCE, ten unha dobre función. Ten unha función formativa moi importante, pero ten unha función social que eu diría que incluso é máis importante. E por que o digo? O digo porque estamos nun modelo social, nunha sociedade en España, en Galicia moito menos, pero en España, onde hai unha taxa de fracaso escolar altísima, insoportable, en torno a un 25%. En unha comunidade autónoma máis do 30%. En Galicia estamos en torno ao 15%. E o fracaso escolar, é dicir, que os alumnos sargan do sistema educativo sin ningún tipo de titulación, ven asociado moitas veces, esa información ven asociado moitas veces a itinerarios vitales moi difíciles. Pero en cambio é curioso porque Galicia está a cola da taxa de abandono escolar cedo. Sí, somos, creo que a segunda comunidade autónoma ou a terceira das máis baixas do Estado. Das máis baixas do Estado. Debaixo de nós está Madrid, por exemplo, pero por riba de nós está Galicia, está Asturias, está Cataluña, está Valencia... Está Andalucía, que ten o récord con crash o 30%, eso é un fracaso absoluto, é dicir, que estamos enviando á rúa un tercio das persoas sin ningún tipo de titulación e sin ningún tipo de formación. Co cual a FP básica, que está pensada basicamente para que os chavales que abandonaban os estudios se queden nos estudios, se queden nunha modalidade de FP de 2 anos, que lle dá un título oficial, que reforza a súa educación, que os forma para actividades de futuro e que tamén hai que ter en conta que esas son edades difíciles, que en moitos casos lle pode servir de puente para seguir estudiando. Pero xa non estamos asociando a FP como a opción para os menos listos. No. Hoxe en día é moito... Nós somos da mesma xeración. Claro. E se pensaba eso. Ahora é xusto ao contrario. Ahora hai unha gran demanda de formación profesional e hai ciclos moi bons cunha gran capacidade de empregabilidade e cunha gran capacidade de inserción no mercado laboral e cun, digamos, encadros técnicos dos sectores productivos. Claro, pero lo importante, que aquí el mensaje que se quiere mandar, porque hay muchos jóvenes aún y muchos padres que no conocen la formación básica ni conocen tampoco la dual. La importancia aquí es que hay muchos de estos niños que no son capaces, digamos, de asimilar conceptos, pero sí son muy buenos manualmente y que evidentemente tienen
la posibilidad, se les da la posibilidad de trabajar en la práctica diaria y obtener esa titulación, ¿vale? Y a mí eso me ha parecido interesantísimo y de lo mejor que se ha hecho en la formación profesional en Galicia, que es además de las primeras comunidades autónomas que lo ha insertado en el programa. O haber a xente que lle gustará simplemente facer algo máis mecánico que algo tan teórico, non é unha cuestión solamente de non ter capacidades. Pero la dual está precisamente destinada a ese tipo de muchachos, a los que no son capaces de asimilar conocimientos, pero sin embargo... A básica. Claro, la base, sí, claro. O certo é que a FP, a día de hoxe, cunha nova do pasado 23 de maio, a FP xa empata en matrícula ca universidade nas súas saídas laborais. Esa é un pouco. ¿Y cuántas titulaciones tenemos a las que puedan acceder los muchachos precisamente en esa formación básica? Bueno, que es decir, es empresa y formación. Hai dúas cosas diferentes. Vamos a intentar sintetizarlas, ¿no? Por unha parte, Galicia é das poucas comunidades autónomas que temos máis alumnos de FP que máis alumnos de bacharelato. E que temos un equilibrio aproximadamente entre alumnos de formación profesional e alumnos de universidade. Estamos moi por debaixo aínda dos ratios dos países aos cuales miramos sempre. Falamos dos países nórdicos, falamos da Alemania, falamos pois de Holanda, onde pois a formación profesional ten un volumen de alumnos moito máis elevado, para formar fundamentalmente cadros técnicos que despois aportan unha maior competitividade aos sectores productivos. Na FP hai diferentes modalidades, non? A FP básica, que é a de recente implantación coa 11, está collendo os alumnos fundamentalmente que saían á rúa sin ningún tipo de titulación. Temos despois a formación profesional, digamos, a típica, a de grado, grado medio e grado superior. O de grado superior teñen pois un nivel de cualificación altísimo e teñen un nivel de empregabilidade tamén en algunhas ramas moi forte. Despois temos tamén os grados de formación profesional dual, que é o que, digamos, moi semellante ao modelo alemán ou ao modelo suizo, onde a formación se divide por unha parte na aula e por unha parte na empresa. Aproximadamente un 60-40%, depende o tipo, non? E esos alumnos están xa aí, en estos ciclos, recibindo un salario. Un salario, unha parte económica importante. E, a súa vez, as empresas teñen que involucrarse na formación, participar na formación, pagar a formación e con unha taxa de retorno desos alumnos importantes, co cual teñen unha moi boa taxa de inserción laboral. E o temos en todas as áreas. O temos en mecánica, o temos en hostelería, o temos na refinería da Coruña, é dicir, estamos ahora mesmo en torno a un número. Este ano incrementamos a oferta en un 45%, temos 8 ciclos absolutamente novos e é unha aposta importantísima. Creo que o futuro, que é moi bo para os alumnos e é moi bo para as empresas, pasa por aí, porque os alumnos van a estar formándose na empresa con unha porcentaxe importante, van a aprender a cultura da empresa e a súa vez a empresa que necesita incorporar recursos humanos está vendo como ten unha serie de personas que de algún xeito, cando rematen a súa formación, se poden introducir, se poden insertar laboralmente na rede, na empresa, co cual creo que é moi positivo para ambos. E creo que a formación profesional, volvendo ao que dicías antes, foi en España considerada moito tempo unha aprendizaxe menor. Afortunadamente, creo que eso se está cambiando. Eso que se xa leva anos mudando, sí, leva, paso a paso, xente xa ten outra imaxe. Se leva mellorando moito e hai unha gran demanda social. Eva, ti como parte involucrada no sistema educativo, aproveita a ocasión. Bueno, pois ao mellor eu o que planteo sería, claro, eu son profesora de bacharelato, non son profesora de formación profesional e probablemente a única relación que garda o centro, que é unha modalidade, a modalidade de FP. No, pero ti podes preguntar do que queiras. No, xa sei, pero quería un pouco reunir varias cosas, creo, a ver se son capaz de reunir esas varias cosas, non? É verdad que a FP básica foi unha implantación que lle deu salida a estes rapaces que tiñan maiores dificultades. Non está exenta de sombras, creo que tamén, porque efectivamente, aínda que a formación profesional básica
si se fai nos centros adecuados pode dar moi bons resultados. A verdade é que hai un choque tamén importante nos centros que temos tradicionalmente bacharelato e eso, no que houve que encaixar a FP básica e ás veces, bueno, con friccións, non? E problemas dos que supoño que a Consellería tamén é consciente, non? A mí o que me preocupa máis, sin embargo, é por relacionar un pouco todo este tema de FP con unha cuestión que vostede tocou na entrevista xa, que é o tema das reválidas, das famosas reválidas ou avaliacións, que eu creo que na secundaria e no bacharelato quizáis o mellor merezan máis, non? O nome de reválidas que probablemente en primaria, non? Que son máis avaliacións, pero sí que é verdad que os alumnos de bacharelato e os de cuarto de educación secundaria van a ter que revalidar de alguma maneira a cualificación que obtiveron nos anos precedentes, non? Para obter o título, non? E entón isto me leva a unha cuestión, non? E a cuestión do alumnado que vai á universidade, o alumnado que elixe FP, que hasta o momento, digamos que tiña ao final do bacharelato e ao final de secundaria tamén, a opción de ir a FP sin pasar por ningún título de revalida previa. Estou en claro, eso, sí. Concreta, pero si non, e agora, a partir de agora non o van a ter. Entón, desde a preocupación do profesorado, aos profesores a pé de aula nos preocupan dúas cousas, basicamente, ao respecto desto, non? Por unha parte, esta cuestión, non, de que os rapaces ahora van ter que pasar todos polo embudo da reválida do bacharelato, por exemplo, non, para falar de algo concreto, e aí se vai a notar tamén unha tasa de aumento de fracaso, de alguna maneira, porque, bueno, estamos todos prevendo que ese embudo vai facer que, efectivamente, como todo se vai delimitar nun examen final, pois que habrá rapaces que fracasen, como os hai agora, por exemplo, na selectividade, ainda que a tasa é pequena, pero sí que os hai, non? E iso vai repercutir no sistema, non? E logo, por outra parte, e esta tamén é unha pregunta relacionada con isto, é que a día de hoxe non sabemos como preparar os nosos alumnos de primeiro de bacharelato, por exemplo, para esa posible reválida que van ter ao final, e aos profesores isto nos preocupa, porque condiciona o noso traballo, non sei como ver usted. Bueno, dúas cuestións, non? A primeira, a FP básica, non? Efectivamente, a FP básica é o segundo ano, se está inserindo con certas dificultades, en algúns casos se van correxindo sobre a marcha, de feito tamén precisan investimentos, de feito o ano pasado houve un potente investimento en acondicionar espacios para talleres, para aulas, etc. en moitos centros. Non? Co cal eu creo que está avanzando con esa doble perspectiva, por unha parte formal aos alumnos e por outra parte con unha perspectiva social moi importante. Eu visito moitos centros onde se imparte formación profesional básica. E creo que se ve o perfil do alumnado que hai aí, e se ve, e se pregunta, se non estaban aquí, onde estarían? Todas as friccións que pode haber nos centros se lo lle per viento, perdón a expresión, é dicir, a importancia que ten no punto de vista social e para esos chavales, estar aí formándose. Moitos son edades difíciles, 15, 16, que a mellor esas edades, pois, te deixas ir por diferentes circunstancias, que estén no sistema, que estén a veces moitos recuperando a ilusión, moitos recuperando as ganas de facer cousas, é fundamental. Eu creo que hai que visitar, se vemos o que fan, eu estuve a semana pasada, o lunes, perdón, no Centro de Educación Especial de Príncipe Felipe, e vin aí os alumnos de formación básica o que fixeron en jardinería, e é espectacular, absolutamente fundamental. Fai pouco tamén en Ferrol, nun barrio de Ferrol, pois un grupo facendo talleres de encuadernado de libros, é dicir, se os subemos, nos damos conta que habrá que arranxar o que haya que arranxar, pero que é unha formación social e formativa importantísima. E respecto ao que plantexas, o segundo tema das probas de segundo de bachillerato e cuarto da ESO, aí sí, hai que ser sincero. Así como en primaria simplemente son probas de avaliación, de diagnóstico, aquí sí que van ter unha porcentaxe na nota final do alumno. E si van ter, digamos, unha componente avaliadora directa. Non? E algo que se fai, por certo, se fai en todos os países do noso entorno, nos que miramos sempre, os países nórdicos, Alemania. En primaria se fan en algúns países e en outros non. Pero en secundaria, en bachillerato se fallen todos. En Francia, o examen de Estado, o examen de grado de Estado, non? Pois é o mesmo que a avaliación. No caso de segundo de bachillerato, está o decreto en elaboración, pasou por comisión sectorial, o Ministerio está negociando coa CRUE, que é a Comisión de Rectores,
E aí se está plantexando como algo, entre comillas, sustitutivo da PAU, da selectividade, non? E, basicamente, non me dá a sensación a min de que non vai haber grandes diferencias entre a variación de segundo de bachillerato e a proba de selectivo. Obviamente, é posible, como un selectivo, pois hai un porcentaxe de alumnos que tamén suspenden, que tamén sexa posible. Que agora teñen a posibilidade de ir á formación profesional superior. superior. E tamén, é dicir, Si a condición de reválida desa proba non lle dá o título de bacharelato... No, pero unha cousa é o título e outra cousa é a acreditación profesional. É dicir, o chaval que faga bacharelato e que faga a proba de segundo e a media non lle dé, entre comillas, para ter o título, pode repetir a proba de selectividade, ou se quer ir a outra vía profesional, ten ou educativa e acreditativa. É sempre unha cuestión, eu creo que máis conceptual que outra cousa. Eso é algo que a mí me preocupou, e se podo dicir que na última conferencia sectorial lle insistimos ao Ministerio que deixar eso moi claro. Porque claro, unha cousa é o que se dicía antes, o título de bachiller. Bueno, pues que era un título que... E outra cousa é as portas que che abre esa titulación. Aí non se vai pechar ninguna porta en ningún caso. E, de algún xeito, para pasar á universidade, a proba de segundo, con algunha diferencia, vai ser moi semellante á actual selectividade, onde habrá alumnos que aproben e alumnos que suspenden. Pero eu creo que o sentimento do profesorado en xeral non é contrario ás probas de avaliación externa. Bueno, polo menos falo de secundaria e do ámbito que eu coñezo. A preocupación ten máis que ver con que, claro, unha cosa é o acceso ás ensinanzas superiores, que evidentemente teñen que ter unha regulación, porque tens que validar uns coñecementos, e outra cosa é que o traballo de 4 ou de 6 anos, que un rapaz vido tendo con unha, bueno, e se supón que no sistema educativo estamos regulamentados por educación, con os currículos, con unha supervisión de inspección que está funcionando e tal, poida de alguna maneira ser cortada por este examen, ¿no? Que lle impediría, pues, non sei, ter o título de bachillerato para seguir a súa vida, incluso sin seguir estudiando, non necesariamente, ¿no? Entón, eso preocupa desde os centros, sobre todo como... A mí la impresión que me da, escuchando a las dos partes, es que hay un gran desconocimiento del funcionamiento de esa ley. Es decir, igual no se han dado las bases de poder explicarla ahora mesmo, realmente mira, un exemplo moi básico, por exemplo, entre as troncales que deberían ir a reválida, cual 11 están as troncales do bacharelato, eu que son de filosofía, a día de hoxe todavía non sei se os meus alumnos de primeiro se van a examinar na reválida, se non, e claro, para os rapaces, estes rapaces acabaron xa, polo tanto non teño ninguna maneira de intervir xa na súa formación para o ano que ven, non? Entón, estas cousas... O decreto, digamos, ten un procedimento, ten uns órganos consultivos, pasa polo Consello, digamos, pola Cámara, por diferentes consellos, pasa pola Conferencia Sectorial das Comunidades Autónomas, pasa pola CRUE, bueno, están en elaboración, e cando se está para... Supoño que estará a pique de ser publicado, un especial ao redor das... Podemos hacerlo si cuadra para o curso que viene. Sí, para outro día. Unha pregunta, xa que falábamos de titulacións universitarias, hai demasiadas titulacións universitarias a día de hoxe nas universidades galegas? Porque se está a falar dunha reducción, seguindo un pouco os exemplos de outros campus, como de outras universidades, como pode ser Madrid. A ver, son dúas cosas diferentes. Unha cosa son as titulacións e outra cosa son os órganos administrativos onde se desenvolven as titulacións. Entendeume máis ou menos o que perfectamente, sí. Porque, bueno, unha cousa é que haya unha facultad con varias titulacións ou que haya varias facultades que as mesmas titulacións. Non son cosas absolutamente diferentes, non? Pero, respecto ao que dis, é unha reflexión que nos temos que facer moitas veces e nós a levamos facendo moitas veces, non? E hai varios datos que hai que ter encima da mesa, non? Por unha parte, a situación demográfica, a evolución demográfica de Galicia. Por outra parte, a dinámica do mercado laboral. Por outra parte, as demandas da sociedade. Non? Eu non creo que haya, en abstracto, un exceso de titulacións. O que temos que facer é racionalizar esas titulacións. Temos que evitar duplicidades. Falando claro, que non pode haber a mesma titulación en Santiago, en A Coruña... Efectivamente. O que temos que avanzar é unha especialización das titulacións. Non ten sentido, e iso é algo no cual vamos traballando, que haya duplicidades formativas en áreas que incluso a veces teñen debilidades de inserción no mercado laboral. Aí temos que especializarnos. Pode haber, imaginémonos, a mellor digo unha tontería, non? Pois dúas facultades de biología.
pero teñen que ter planes de estudios diferentes. Un pode ser para bioloxía marina e outro para bioloxía de outro tipo, non? Porque eso permite complementar. O que non ten sentido é que pois, un país pequeno como é Galicia pois teña titulacións duplicadas exactamente igual. Creo que os planes de estudios están especializados, pois nos posibilitan ter unha oferta aberta e rica. E Galicia ten pois, unha oferta educativa bastante rica. E iso non quer dicir que teña que ser estable e que non teña que ir adaptándose, que teñan que algunhas carreiras sin alumnado, porque non hai demanda. É dicir, cando nunha carreira non hai alumnos é porque a sociedade non o demanda, non nos engañemos. O mínimo están 50 alumnos para ser mantendo unha... En primeiro, sí. En primeiro. Efectivamente. O sea, hai carreiras... Bueno, pero hai varias excepcións. Primeiro, se está considerada única, unha licenciatura única. Por exemplo, ciencias clásicas. Pois ten menos de 50, ciencias clásicas, perdón, filoloxía clásica. Filoloxía clásica, ten menos de 50 en primeiro, pero é unha titulación única. Galicia non pode non ter pois, esa carreira, non? Aí hai unha excepción. Ou cando hai pois, tamén unha oferta vencellada a sectores especializados. É moi necesario que sigan habendo filólogos clásicos, tal o que se lee nas redes ás veces, as faltas de ortografía, ademais, son tan necesarios, ainda que sexan poucos, hai que mimalos, Sí, é que é unha cuestión de tamén de ver que temos que ter un mapa aberto e temos que ter unha regra xeral e pois temos que ter, en certa medida, excepcións en función, por unha parte, do interés xeral, que haya unhas titulacións que son únicas e na que non cheguen ao mínimo hai que mantelas, ou que estén en campos especializados e que teñan moito que ver que a especialización dese campus. Tamén é certo que nos campus que chamamos periférico, mar chamados periféricos, o de Lugo, o de Ferrol ou o de Pontevedra, o número de alumnos é menor, está en torno a 40, non? Pero en todo caso, eu creo que temos que ser conscientes de que a universidade non é estática, ten que moverse. E se moveu nos anos 90, houve unha xeración de galegos moi importante do baby boom nos anos 70 que se incorporaba ao ensino superior nunha situación económica moito mellor para Galicia e houve que triplicar, pasar dunha a 3 universidades, senón houbera sido imposible xestionar naqueles momentos, nos anos 90, sin redes, sin informática, sin internet, con malas comunicacións, un sistema universitario de 100.000 alumnos. Hoxe estamos en 60.000 alumnos. Hoxe temos, digamos, unha maior mobilidade en todos os sentidos, co cual tamén hai novas demandas sociales, productivas, temos que ir readaptando o mapa de ofertas de titulacións. E poño un exemplo moi concreto que creo que é o millor, non? Campus de Ourense, por exemplo. Fai unhos anos houbera un gran revuelo porque se suprimía unha titulación de física, porque non había alumnado. Tiña moi pouco alumnado. Hai física en Santiago, sin máis longe. E esa titulación se suprimeu, porque non había demanda. Ora se está poñendo en marcha unha nova titulación, que é Enxeñería Aeroespacial, que recolle parte dos contidos de física, pero incorpora outros novos en base a unha demanda que existe na sociedade e nos sectores productivos. É dicir, a universidade non é algo estático ou algo fixo, ten que moverse ca sociedade e ten que ir adaptándose pois, ás necesidades. A universidade, en definitiva, está ao servicio da sociedade. Non é que acabamos. Entón, é que tengo que hacer unha reivindicación. Espera un momento, Concha, un segundo, porque tamén está Eva. Entón, non discutamos no último programa. Entón, un minuto para algo concreto, conciso. Primeiro doulle a Eva, despois douche a ti, e despois xa rematamos e despedimos. Eva, un minuto, tes como teño o minuto de ouro, vou no dedicar ao que realmente me preocupa a min, que son os currículums. Cada vez están máis desbordados. Estos profesores que programamos as materias cada vez estamos máis desbordados e coa reválida en ciernes ou avaliación en ciernes pois é todavía máis importante. Alguén se vai preocupar algunha vez de revisar os currículos e meter unha boa navalla de Ockham para pensar que é o fundamental no sistema e, non sei, adecualos ás horas reais que temos nas aulas. O currículum refíreste, para que a xente entenda, a todo o que tedes que explicar nas aulas. O temario. Bueno, eu fago unha reflexión sempre, non? Sí. Os currículum non os fan os políticos. Os fai, basicamente, os profesionales. É dicir, nós acabamos de pôr en marcha o ano pasado os currículum de primaria, este ano os currículos de secundaria e de bachillerato e puñamos tamén o ano pasado os de formación profesional. Eu podo asegurar que non houve ningún tipo de interferencia política en ningún currículum, senón que son feitos por profesionales. Dito isto, é certo que cada vez máis no sistema educativo estamos, non sei se cargando,
pero sí metendo moitos contidos e tamén moitos contidos a veces transversais, co cual estamos poñendo encima do sistema educativo unha dobre responsabilidade, moi importante, non? Pero unha responsabilidade de formar en contenidos e tamén de formar a veces en valores, con contidos transversais, a igualdade de xénero, fundamental, pois o respecto ao medio ambiente, fundamental, e todos os contidos transversais que tamén se cargan nos propios currículos, non? Co cual, eu entendo claramente o que me plantexas, pero tamén que teño que dicir, e non é excusa, ni moito menos, de que os currículos están feitos por profesionales que entenden que se poden cumprir. Tamén é certo, e todos fomos estudantes en diferentes épocas, que sempre tuvemos un libro así e nunca chegamos ao final. E xa non che digo na universidade. Eu teño sido alumno e son profesor de universidade e tamén son consciente de que sempre plantexamos pois, unha visión moi ambiciosa do que queremos transmitir aos alumnos e despois a veces nos é difícil. Pero con unha avaliación final... Eva, temos que darle paso a Solo Concha. era por deixarlo aí, sí, que con unha avaliación final non hai reducción posible. É que estamos fora de tempo. Concha. Sí, bueno, nos quedó por hablar el tema de los proyectos, de la educación por proyectos, que por lo que acaba de decir el consellero, yo estoy segura que está muy a favor, además de introducirlo, pero es como el programa esta parte de intentar ser por lo menos didáctico, también no deja de ser reivindicativo, y el del curso pasado, que tuvimos también el honor de tener aquí al consellero, gran parte del problema de Milladoiro, casi el 99% quedó también solucionado. Ahora lo que voy a intentar es pedirle algo. Porque cuando se tiene al lado de un político hay que intentar pedir siempre. Acaba, Concha, pide, deixa de facer ya pelota e pide. No es hacer es la realidad. Pide. Mira, el problema que tienen los niños con TDAH, sabemos que efectivamente se alcanzó un acuerdo de protocolo de actuación con estos niños, pero lo cierto es que parece ser que no se ha firmado ese decreto que obliga, entre comillas, lo de obliga, ¿no?, que al profesorado a cumplirlo en su totalidad, y que hay una cierta laguna que, aunque bien es cierto que el profesorado pone de su parte para intentar atender esa diversidad, lo cierto es que no está totalmente arreglado. Y mi pregunta, sabes por dónde va además, es ¿para cuándo? Y sí te pediría que fuese lo antes posible por el beneficio que ello traería para los niños con esa problemática. Bueno, non podemos facer un plató de televisión, petición, demandas, no, non claro. sería tipo a do presidente, non? Aquel vello programa de Chávez, non? Sí, pero yo, onde se facía en directo as peticións. Sabes que me voy a aprovechar siempre. Sí, pero bueno, eu comparto plenamente o que me dís e creo que nos últimos tempos se ten feito un esforzo importantísimo na administración educativa na Xunta por implementar un modelo educativo inclusivo, con todo o que significa de incluir a diversidade en todo o que ten que ver co proceso educativo, con moitas dificultades, non? E tamén a veces con reticencias e con moitos problemas, non? Pero creo que se queremos ser unha sociedade avanzada e xusta democráticamente, temos que potenciar claramente pois, un ensino inclusivo para que ninguén se quede atrás, porque o neno que se queda atrás ao final é un problema social para todos, non? Co cual, creo que estamos apostando claramente por a inclusión e estamos claramente apostando por xestionar a diversidade nos centros educativos. Eu sempre fago unha reflexión e creo que é importante tamén por encima da mesa, non? O sistema educativo público ten un aspecto moi positivo, ten ten suposto un notable suceso, como din os amigos portugueses, non? Que fomos capaces de xerar unha igualdade de oportunidades para todos igual. É dicir, crear unha senda onde entramos todos en esa senda. Ben é certo que cando creamos a senda, creamos ese canal de formación e educativo, pois algúns nenos pois non encaixan en esa senda. E temos que ter un segundo reto. Unha vez que creamos a igualdade de oportunidades, temos que garantir a igualdade de oportunidades para que ninguén que teña que ir por fora desa senda se quede atrás. E iso é a integración e a diversidade, a integración da diversidade, e poden ser en temas de TDAH, en temas de autismo, en temas de moi diferente tipo, non? Nós temos unha relación moi fluida con todos estes colectivos, estamos poñendo en marcha protocolos para, de algún xeito, para dar seguridade ao profesorado, porque a veces o profesorado non ten ferramentas, non sabe que facer, non? Nin as familias, e a veces nin os nenos, non? Nós estamos intentando diseñar ese marco, facer os protocolos, o sistema de actuación para abordar esas problemáticas, poñendo recursos, moitos recursos,
Nos estamos falando dun número en torno a 3.000 profesionales entre PTs, aeres e cuidadores, que é un número moi significativo para unha plantilla de 30.000, e integrando na aula a estas situacións, non? No caso concreto do TDAH, se fai moita formación de profesorado, hai asociacións que participan tamén en formación de TDAH, temos un protocolo, e aí o que temos que ter é tamén a complicidade do profesorado e a involucración de todo o profesorado. Respecto a poñer unha norma específica de obrigación ou non obrigación, é un tema que temos certas dificultades para facelo. Porque ahora mesmo temos no sistema educativo pois uns equipos de orientación, uns servicios de inspección e mesmo uns equipos de dirección, que tamén teñen que velar porque se cumpra o marco que existe. Se damos un paso máis e se ne damos pois un marco, digamos, coercitivo, quizás, de unha dúa que temos, que estamos evaluando, podamos ter efectos perversos non desexados. Co cual, nós o que insistimos moito é que o profesorado ten que ser sensible, ten que involucrarse e ten que estar moi conectado a estas novas realidades. E nós temos que darlle todas as ferramentas precisas, protocolos, formación, involucrar tamén as asociacións específicas, moitas do ámbito privado, que participen na formación do profesorado e incluso que participen en apoio concreto nas aulas, non? Para que os alumnos de TDAH ou de calquera outra necesidade educativa teñan capacidade e podamos explotar as súas capacidades, algunhas que non xurden no proceso ordinario, para que non se queden atrás. Creo que o máis importante é que a cada neno e a cada nena, en función das súas necesidades educativas, lle deamos o que precisa e sexamos capaces de sacar deles o bo que poidan ter, ou o bo que teñen. E a partir de aí é fundamental a complicidade do profesorado e é fundamental que haya pois unha implicación do conxunto da comunidade educativa. E creo que, bueno, isto é un proceso pois moi complexo, con moitas sensibilidades diferentes, con moitas cuestións incluso sanitarias diferentes, e creo que unha vez que conseguimos, e creo que temos que estar orgullosos todos, é dicir, a administración, por suposto, pero o profesorado, as familias, temos que estar orgullosos que nos últimos anos creamos ese canal de igualdade para todos, de igualdade para todos, e agora estamos construindo, e creo que vamos a un ritmo bo, pois aqueles vasos que, de algún xeito, se sargan do xeral, non? E iso é o que temos que apostar, por unha inclusión e por unha integración da diversidade no proceso educativo. Eva Garea, Concha Laviz, moitísimas grazas as dúas por vir hoxe tamén a este Escola de Pais. Señor conselleiro, Román Rodríguez, conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. Dúas cousas. A primeira, descanse. Por exemplo, conselleiro, en nada estamos en setembro. O tempo pasa voando. Estamos en fin de curso e vamos a comenzar o inicio de curso en setembro, e en setembro tendremos 2 inicios de curso. E outra cousa moi importante tamén, grazas por algo que debería ser habitual, que cando alguén se senta nun plato de televisión non preguntar en ningún momento de que imos falar. Porque falamos da súa vida, da súa carreira, vostede enfréntase a todos os temas dun xeito honesto e sin ningún tipo de problema. Moitas grazas. É o que temos que facer. Moitísimas grazas por vir ata aquí. Gracias a vos. Ata aquí o Escola de Pais, este Escola de Pais que pecha unha temporada. Volveremos aquí en Correo Televisión. Mentres tanto, sexan moi felices. Aprenderaeducar.org, a Casa das Linguas e a Escola Infantil Violonchelo Blue patrocinaron este programa.